Parece que hai bastante interés e que preguntáchedes moito, total, pois alédome. E bueno, pois a intención é que me coñezcades un pouco o que fago, que é o triatlón, a que deporte me dedico, como é a miña vida, como adestro, e bueno, todo o que queirades saber, non? Pois o galego o aprendín, pois non sei, creo que de forma natural. Eu son de Ferrol, das aforas de Ferrol, na miña familia cando crecín, especialmente os meus avós, pois falaban galego comigo, falaba galego, e lóxicamente logo na escola pois estudiei galego tamén, non? Entón foi algo que xurdiu de forma natural, non? Non é como quizáis outros idiomas como o inglés que cando chegas a unha idade o aprendes, non? Pois esto pois crecín falando e aprendendo, simplemente. Moi ben. Ahora ya pasamos ás preguntas. Esta, por exemplo, preguntaron 49, sería: cando comenzaches a competir nunha proba en o triatlón? Por qué? Pois o primeiro triatlón que fixen tiña 15 anos, isto é no ano 98. Por qué? Pois daquela era un deporte, a verdade, que moi pouco coñecido e non se practicaba demasiado, especialmente aquí en Galicia, non? Pero bueno, eu facía natación no clube de natación Ferrol e os compañeiros pois sabían que me gustaba correr, que me gustaba a bicicleta tamén, e animáronme a participar, a facelo e bueno, pois fun por probar unha experiencia nova simplemente. Moi ben. Cal é a especialidade do triatlón que máis che gusta? E cal é a máis dura? É difícil de contestar porque gustan máis tres, por suposto. A veces depende do momento da tempada, pois gústame máis unha que outra, pero quizáis a carreira a pé e tamén quizáis sea máis dura polo feito de ser a última das tres, pois claro, xa estás cansado, non? Xa nadaches, xa fixeches a bicicleta e a última é a carreira a pé e aí se deciden moito as competicións e bueno, faise moi duro. Bueno, esta pregunta ahora é que se sente ao gañar unha carreira e ser tricampeón do mundo? É difícil explicar o que se sente porque hai que vivilo, non? Evidentemente unha ledicia tremenda, porque o que ve a xente moitas veces cando gañas unha competición, cando cruzas a meta de primeiro ou estás no podium, pois é ese momento, o momento de ledicia, de que todo saíu ben, de que fixeches unha gran competición, pero o que non ven moitas veces é todo o que hai detrás, non? Hai moito traballo, moito esforzo, moito sacrificio, renunciar a moitas cousas por o adestramento, levar unha vida pois moi controlada para sacar o máximo rendemento ao teu corpo. E bueno, pois cando fas todos eses esforzos e todos eses sacrificios e logo os ves recompensados cun campeonato do mundo ou cualquier outra victoria, pois é moi reconfortante, claro. Ben. Quen che axudou a practicar ese deporte, a estar duro e a seguir adiante? Pois unha persoa moi clave, moi influyente na miña carreira deportiva foi o meu primeiro adestrador, José Ríos Seco en Ferrol, que levaba o club de natación e con el aprendín pois a adestrar, aprendín a cuidarme, aprendín o que é o deporte, primeiro un pouco como un xogo e logo xa pois máis pensando na competición e de forma seria, e xa te digo, aínda que tiven outros adestradores despois, con el aprendín moito nese sentido. Aparte do triatlón, cal é o teu deporte favorito? E se o practicas? Pois gústanme todos os deportes, non? Se dan na televisión deporte, pois o vexo e sempre se aprenden cousas. Non sei, fora do triatlón, gústanme os tres que compoñen o triatlón de forma individual, de forma separada. Pois, me gustan moito os deportes acuáticos, sobre todo o surf. Bueno, de crecín tamén, pois é un bo lugar toda a zona de Ferrol para surf, é un deporte que me gusta moito. Que che gusta facer no tempo libre? Cando teño, que non é moi a menudo, gústame, pois, como a cara calquer rapaz normal, no? Estar cos amigos, estar coa familia, porque paso moito tempo tamén fora da casa e ás veces pois non estou coa miña xente todo o que me gustaría, entón é bonito sempre, pois, cando estou aquí, estar cos amigos, coa familia, gústame a música, gústame tocar a guitarra, bueno, teño moitas aficións, pero pouco tempo para practicalas. Cantas horas e días tes que adestrar a semana? Pois todos os días da semana habitualmente. Bueno, hai un, quizáis os venres moitas veces é o día un pouco de descanso que adestro pouco, pero o resto fago tres sesións de adestramento todos os días, máis ou menos. Tres? Sí, casi sempre. A que hora te levantas? Pois hoxe ás 8 estaba nadando, o sea que ás 7 por aí. Pregunta emocionante. Cal é o peor rival? Aquí pon Alistair, Jonathan ou se é outro, e por qué? Peor no sentido competitivo. Sí, claro. Levo xa moitos anos de carreira deportiva e enfrenteime a moitos rivais moi bons, pero quizáis últimamente sí que os irmãos Brownlee son dous rapaces ingleses que Que son irmáns ademais, e bueno, teñen un nivel altísimo, tenemos moita guerra e quizáis Alistair o maior é un pouquiño mellor que Jonathan, é o que me pon as cousas máis difíciles. Cal foi o tiro que máis sufriches? Uf, sufrí en moitos, en casi todos. Recordo especialmente un campeonato de Europa en 2006 en Francia, que foi un circuito moi duro, cunhas condicións climáticas tamén, moito calor, humidade. Eu non estaba moi ben, saía dunha lesión e a verdad que acabei a carreira, non fixen unha gran carreira, pero sufrín moitísimo. E vou facer unha pregunta que non sabe. Cantas carreiras gañaches? Non sei. Non sabe. <laughs> Non sei, Non sabe. Depende que... É fácil non sabelo por todo ese palmarés que ten, non? Que é o que comes para ser un campeón? Que comes antes da carreira para ter enerxía? E cal é a túa comida favorita? Bueno, sobre todo cando estou competindo, trato de cuidarme moito, non? Comer sano, comer moi variado, evitar pois todo o que sae na tele, non? Toda a bollería, os dulces e todo eso, que a verdade cando tes que render e tes que esforzarte, pois non aporta moita enerxía, pero pois eso, moitas verduras, boa carne, bo pescado, pasta, arroz, unha dieta normal, variada, bueno, tratando de evitar pois todo o tema de grasas saturadas e cousas que non alimentan moito. E tes unha comida favorita? Sí, a verdade é que favorita, se puidera, bueno, <laughs> gusta moito pois a pizza, por exemplo, <laughs> pasa que non a como tan a menudo, pero sí. En que deporte comezaches? Ah, pero xa dixeches Sí, antes, na natación, sí. Oh, tes moza, estás casado. En caso negativo. Negativo. <laughs> No, teño moza, pero non estou casado. A pregunta, pois é, eu metinas todas no blog, non me deu tempo. Onte, no curso anterior, no quinto, acabamos na pregunta 52. Vamos a seguir a pregunta 75 e despois volvemos á primeira para ter toda a entrevista del. Esa entrevista vamos a poñer no blog, na páxina web, e aí xa tamén ides ver, por exemplo, aquí vedes que a primeira pregunta, a segunda, perdón, a segunda, 49 alumnos fixeron esa pregunta. Aí están de todos os lados. Menos... Seguinte, faite correr moito o adestrador? Sí. Sí, bueno, é exixente, por suposto, porque claro, si non se queres gañar competicións, como non adestres ou non corras, pois non vas a gañar nada, non? Pero eu tamén son moi exixente comigo mesmo e bueno, levamos ben. Como dosificas cando che dá un punto nunha competición? Pois é unha sensación desagradable, non? Porque limítate bastante, pero tamén co adestramento e con toda a preparación que levas antes, traballas precisamente para eso, para que non te den a competición e poder render nas mellores condicións. Por que deixaches o fútbol e comezaches a natación? Bueno, gustábame o fútbol de pequeno e xogaba, non xogaba mal, pero non sei, creo que o meu potencial era deportes un pouco máis individuais, máis físicos, e a natación, meu pai fixera natación tamén, e animoume a probar, e algúns compañeiros no colexio pois tamén facían natación, e bueno, explicaba un pouco o que facían, que xa viaxaban un pouco por Galicia, competicións, e quería probar nese mundiño, e bueno, pois así apunteime. Tiraches algunha vez a toalla con algunha cousa? Eu creo que non. En xeral, cando plantéome un obxectivo, loito por conseguir todo o que poido. A veces se consiguen as cousas, ás veces non, pero tirar a toalla non. Que tiveche que sacrificar para estar na elite deste deporte? Pois moitas cousas. Primeiro, pois, estar máis cos amigos, pasar tempo coa miña familia, non poder facer algunhas cousas que gustaríame facer, outros deportes, ou levar pois unha vida de cuidarme moito, non sair tanto por aí. E bueno, é todo moi bonito cando gañas as competicións, a xente o que ven pois é a un deportista no podium e cruzando a meta en primeiro lugar, pero para chegar a eso tamén hai que sacrificar moito e traballar moito, non? Eso non ven gratis, porque senón gañaría todo o mundo. Fareches algún Ironman? Pois todavía non, Ironman é unha distancia máis longa da que eu fago e bueno, como un campeonato do mundo, os Xogos Olímpicos son unha distancia olímpica, pois estou centrado nesa distancia. Cal crees que foi o teu maior logro? Estás contestado? Quizáis a medalla de plata nos Xogos Olímpicos pola repercusión que ten esa carreira, que sempre unha vez cada 4 anos e tal, ese posiblemente o maior. Cal foi a competición que máis che gustou e a que menos? A que máis pola experiencia, creo que os Xogos Olímpicos tamén de Londres, polo ambiente que había, era increíble en Hyde Park en Londres, a cantidad de xente, de público, pois era unha cousa, parecía como se estiveras nun estadio de fútbol, pero no aire libre, no? Era espectacular. E a que menos, pois quizáis alguna na que non tiven boas sensacións, na que non fixen un bo resultado, pois bueno, este ano unha en San Diego, en Estados Unidos, que non fixen moi ben, o sitio tampouco era moi bonito, esa non me gustou. Sabes cal é o teu límite? Sempre tratas, ao límite chegas moitas veces, tanto adestrando como competindo, e o que tratas é de adestrar e mellorar para que ese límite cada vez este máis lonxe, pero bueno, algunha xente que di por aí que non hai límites e tal, bueno, creo que eso porque non adestraron forte, porque se ven moi rápido os límites. O que se trata de traballar para superalos e cada vez, pois, telos máis alonxados. Como te sentiches cando non te deixaron participar en Atenas 2004? Bueno, creo que foi unha decisión inxusta por parte do seleccionador, porque tiña méritos suficientes para estar aí despois de Iván Raña, que era o figura que tiñamos en Galicia, en España, por aquela época. E bueno, fixeron unha táctica de equipo para axudar a él, eu quedeime fora e foi un palo duro porque traballara moito, fixera xa oitavo nun campeonato do mundo absoluto, eu só tiña 21 anos por aquel entonces. E bueno, pero como todos os palos duros na vida, unha vez que te sobrepós, pois fanche máis forte, e creo que pois aprendín a valorar máis o que era estar nuns Xogos Olímpicos cando por fin fun en Pequín 4 anos despois. Tiveches maniotas despois desta última carreira do Campeonato Mundial? Pois eu creo que non, estás tan preparado e acostumbrado e adestras para eso que, bueno, sí, doen un pouco as pernas e por toda a tensión e todo o esforzo da competición, pero teño máis, se me poño a xogar un partido de fútbol cos amigos, acabo muscularmente moito peor por facer unha cousa distinta á habitual, non? Gústache Galicia para competir? Sí, encántame Galicia tanto para adestrar como para competir bueno, como compito habitualmente pois moi lonxe por aí no estranxeiro, pois cando tes a oportunidade de competir en Galicia sempre é especial. Unha pregunta moi dura. Tes algún enemigo? Pois na competición todos os que están ao meu lado son enemigos, pero son enemigos cando compites, non? Tengo yo moi boa relación con casi todos os meus rivais, pero unha vez que estás na carreira o que tes que tratar de facer o teu traballo e gañarlle ao de al lado, non? Aínda que sexa o teu amigo, pero logo pois si temos que ir a tomar algo todos xuntos, pois non hai ningún problema. O triatleta campeón do mundo, Javier Gómez Noya, campeón do mundo este ano en Londres, cunha carreira impresionante, está preparando a próxima Olimpiada, está aquí porque a Coordinadora Galega de Equipos de Normalización Lingüística deulle un premio en Xambrén en xuño, cando bailamos a carraciña da outra vez, pero non puido estar por motivos de axenda, está sempre moi ocupado, ahora se vai a marchar para Canarias, despois marcha para Nova Zelanda, tivo un oco, grazas a Paula Bayón de sexto A, que insistiu moito para que viñera aquí. Ai, por Dios. Despois tenemos que dar un aplauso a ela. Vainos a dar, a ver, gracias a Paula. Xa está. Ben, pois o agasallo aquel da carrasquiña que era para él, imos a dar hoxe e así remata o acto. Vale? Paso a palabra a Javier e despois empezamos. Nada, eu só a agradecer este rato aí con todos vos, agradecer o premio de Xaprén tamén, que aunque non puiden recoller en persoa fai uns meses, bueno, como sempre encantado de defender a nosa lingua, de defender o galego, e simplemente espero que pasades un bo rato con todas as preguntas e que aprendedes un poquiño máis sobre o triatlón.